Ola, que tal? Moi bons días e moi benvidos a unha nova entrevista aquí en Diario de Arousa. Hoxe contamos con nós con Abraham Lorenzo, que é o tesoureiro do Ateneo Vikingo de Catoira. Moi bons días, Abraham. Moi bons días, gracias por invitarnos. Gracias a ti por vir. Contanos un pouquiño como naceu o Ateneo Vikingo. Pois o Ateneo Vikingo, os seus orixes tenos no Ateneo de Ullán, que alá pola década dos 50 Carai. se xuntaban en Catoira xente da música, da cultura e das artes na cantina da estación de tren que había ali, porque era o bar que había no pueblo. Entre unhas cuncas de viño e tapiñas empezaron a falar de, porque xa se comían as torres antes da romería, xa xente iba a comer as torres ali a comer, como se foran un día de romería. Empezaron a pensar por que non lle daban un extra. Empezaron a faltar con xente que eran profesores, historiadores, por vikingos, gustaba o tema, e no 61 decidiron facer a primeira romería vikinga ali nas torres. Que nesa xente os que os empezaron, por exemplo, estaban Rei Romero, Baldomero Isorna, estaba Máximo Sar tamén, que non sei se foi no 61, pero no 62 xa estivo, estaba Xesús Santos tamén, o sea, vaya xente que eran, que o meu fillo creo que algún deles vai nos estudiar en literatura galega, fijo. Tamén o primeiro que se disfrazou de vikingo nas torres foi Pedro Montañés, que era un señor, creo que era de Rianxo, que apareceu ali vestido el, sobre os narices, e foi de vikingo, así empezou a romería, pola Asociación de Ateneo de Ullán. Cos anos, na década dos 60, a Cedonosa colleu o poder de poder levar a organizar a romería. E no 68 introduceuse o primeiro que foi o primeiro desembarco cun barco. Colleron un areeiro que había ali e adornarono daquela maneira para facer un desembarco. Pasaron os anos, nos 70 a romería foi tirando, nos 80 parecía que iba, que non iba, e a finales dos 80 creo que foi o Concello, non sei en que ano, o que se encargou tamén de darlle outro impulso máis á romería. Foi cando conseguiu, non sei se foi no 92, que hermanar a Catoira con Fredriksund, un pobo que hai alá en Dinamarca que é vikingo. No 93 creo que se puxo o Drácar, que daquela xa estaban meu pai, que Miguel, Moncho, Fernando, Juanjo, se poño a dicir non me quedar moitos atrás, Ribeiro, que eran da xeneración do meu pai, xa sácame a mí 25, 30 anos, eu era un neno. Eran os que se encargaban de organizar máis ou menos o tema do desembarco. Quedábamos a ensaiar ou a entrenar un mes antes para o tema dos remos, de poñer a vela, e así foron tirando neses anos. No 93 foi o Drácar e logo pasamos a finales dos 90 é cando decidiron cambiar o nome de Ateneo de Ullán por Ateneo Vikingo porque vían máis acorde o que era a romería. Dicía, Ateneo de Ullán, vale, está ben, pero non se relacionaba moito ca romería vikinga. Entón decidiron, creo que foi no 97, cambiar o nome e puxer Ateneo Vikingo. Daí ven o cambio, pero a orixe ven sendo do Ateneo de Ullán. Despois, que che podo contar máis? No 2001 decidiuse que no 2002 o Ateneo iba a ter o seu propio barco, porque, aínda que aparezca mentira, nos 90 non había problemas de overbooking, ao contrario, había que ir a buscar xente para que foran nos barcos. O meu primeiro desembarco foi vestido de soldado, que éramos 6, tiña 11 anos, que para poder ir no barco exixeronnos ir antes de soldado, pero só funcionou un ano aquel, porque todo o día dixo, non, eu quero ir de vikingo, ainda que xa vou andando de vikingo ás torres, de soldado non pegaba. E desde aquela época, que máis te podo contar? Es que anécdotas hai un montón, xa che digo. Sí, e que crees que ten o tema dos vikingos para atraer a tanta xente? Porque dis, agora xa hai overbooking, non? Polo que me contas, xa sobra xente agora. Non, a ver, nunca sabes, que nos barcos tes unhas prazas limitadas, non podes meter demais. Cambio, desde o 2002, que se meteu o barco da asociación, e ademais, a raíz do que pasou no 2001, que é unha anécdota que temos con Capitanía Marítima, porque parounos o desembarco en plena romería, íamos para as torres e parounos ali a altura da playa, dixo, ou baixades 10 ou 15 do Drácar, ou non podedes seguir. E tiveron que ir 10 ou 15 do que iban no barco andando por terra. Pois, a raíz deso tamén a asociación encargouse, preocupouse da xente que non podía ir nos barcos de, oye, vamos a organizar tamén por terra, porque os vikingos non atacaban só por mar, atacaban por mar e por terra. Entón, tamén empezamos a fazer un grupo de 10, 15 personas de facer tamén, en paralelo cos barcos, unha invasión ás torres, porque así atacamos as torres por 3 frentes. Son pola parte de arriba da playa, por onde se desembarca sempre,
E logo estamos os de terra que entramos polo camiño de pedra, que temos tamén un pequeno guión que se vai facendo. É que preguntabache que crees que ten o tema dos vikingos para atraer a tanta xente, para que se siga tantos anos celebrándose a romería? Pois eu creo que unha das claves que ten a romería é que, a ver, a xente dime que son un pouco animal cando a comparo cos Sanfermíns, sabes, de Pamplona, pero a clave é que a xente que ve a Cantoira pode participar na festa e implicarse na romería. É como se tives en Pamplona pasar os toros, pois en Cantoira ves pasar os vikingos como animais, pasándote polo lado e ti estás no medio da festa. Non é, por exemplo, o que temos tamén a Semana do Teatro, que se fai a Escola de Teatro de Cantoira, que fai nunha semana antes, que aí sí, vas de público, séntaste na grada e ves unha obra teatral. Pero a romería vikinga é algo que non ten explicación, xa te digo, ti vas ali, incluso se vas de vikingo, cando nós estamos participando, hai xente que venos os de terra e quere, que temos que facer? Podemos participar? E nós sempre dicimos, miramos un vistazo a ver se veñen acorde, e se queren participar, só dicimos, únete ao grupo, fai o que fai o resto e síguenos, nada máis. Entón, xente, iso gustalle, porque síntese parte da unha experiencia nova que teñen, de sentirse vikingo por un día. Para os que sodes de Catoira, supoño que é moi importante que vos sentides medio vikingos tamén xa, porque cal é a relación que ten Catoira cos vikingos? As torres, bueno, as torres non son vikingas en sí, sino que eran os vikingos que atacaban as torres, máis ben, non? Sí, a ver, antes daquela fortificación que data, creo que do ano 1000, que tardaron, creo que, bastantes anos, e non sei se chegaron a rematar a fortaleza, creo que é Castelo en Onesti, que nós, por exemplo, o primeiro sábado antes do Día do Apóstol, sempre facemos o Día do Ateneo Vikingo en Onesti, que ven sendo o que se facía nos anos 61, 62, cando aquela era unha cousa tranquiliña, de ir comer tranquilos, disfrutar das torres e do ambiente, falar de música, de arte, de cousas culturais. Aí se me salía agora, non sei por onde iba. Non, pola relación de Catoira cos vikingos, que as torres non eran vikingas, sino que os vikingos viñan a saquearnos, basicamente. Sí, e pasaron, porque moita xente nos pregunta, pero vos que celebrades aquí? Claro. Que dis, pois celebramos unha derrota, pero naquela época hubo derrotas e victorias, o sea, unhas batallas pasaron e noutras conseguimos defendelos, o sea, que non pasaran. Pero a Santiago chegaron os vikingos, o sea, non hai dúbida neso. Catoira neso ten moito porque, por exemplo, un dos bispos que ten importancia, que é Cresconio, non sei se era Cresconio, aquí se me vou igual, me lío. Sí, que me sona. Creo que ten a súa orixe en Catoira, que era natural de Catoira. E chegou naquela época a ter un posto moi grande. E logo tes que ao lado de Catoira tamén está Caldas de Reis, que naquela época era un sitio moi importante, viñan moitos reis da zona, como era a Dona Urraca, e non se sabe, pero podes entender que tamén puderan estar pasada polas torres, no castelo, porque daquela viaxe de Caldas a Catoira un simple. Catoira era un sitio moi importante. Aquela fortificación Familanos era algo... Sí. E falabas antes da romería, que é unha festa de interese internacional, se non me equivoco. Contame un pouquiño como vos preparades para cada ano a facer a romería, se ensaiades, como preparades os barcos, porque xusto antes me falabas da reparación dos barcos, que tamén é costosa. Sí, temos ahora mismo que levamos 3 aniños desde a pandemia, que estamos co proxecto do novo barco, que estamos a ver se o damos terminado unha vez. Faltanos que nos bote unha man alguén, que a asociación ten os cartos para pagar para que nos axude a transformar o barco. Só falta poñer o traballo. Sí, unha empresa que sepa facer o traballo para facer un NOR, que é o que ten a Galeón, que tiña antes a asociación, era un NOR, que era un barco de transporte, pero que era o máis adecuado de transformar, porque o barco que conseguimos nun Drakkar non che dá xogo. Porque o Drakkar que ven sendo? O Drakkar ven sendo os barcos de guerra que tiñan eles, que son, súbenche pola ría, cheganche a calquer sitio porque non teñen moi pouco calado. E os NOR eran os barcos que usaban eles de transporte, onde levaban todas as mercadorías, que a nos venos mellor porque podemos levar máis xente, en vez de levar mercancías, pois levamos a xente. E te de lo que reparar, porque que comprastes un novo, non? Si, adquirimos un barco novo de poliéster, e o que estamos agora intentando é que nos axuden a transformalo no NOR, que ten que facer unha pequena obra, temos proxecto feito, e o que estamos buscando é alguén que se anime a algunha empresa, pagándolle para a asociación, a transformalo. E sobre a preparación da romería que te preguntaba, con canto tempo preparades, ou como é o proceso? Pois aí acaba o día da vikinga deste ano, e o lunes xa estamos pensando nas cousas que nos dixeron, isto saliu mal, isto saliu ben, e xa estamos empezando dando de voltas para o ano seguinte. Pero realmente onde preparamos o desembarco é o día do Ateneo Onesti. Porque estamos nas torres, reunímonos bastantes socios da asociación e sempre comentamos o guión de que podemos facer a maiores este ano,
Este ano pasado non quedou moi ben, podíamos intentar facer outra cousa, aí vamos planificando máis ou menos o que ven sendo o día forte da romería. E para este ano que tedes algunha novedad que me poidas contar? Pois novidades, xa levamos anos facendo o que é o Círculo de Lón, que é onde facemos unhas peleas entre xente de Catoira que se dedica a ensayar, que a xente a veces pensa que se poñen ali a pera ao show, non, teñen moito... Está todo coreografiado, non? Teñen moito ensaio en Rivas, está na escola de teatro que tamén estou eu, sabemos como pelean, que non é unha cousa que este ao descontrol. O círculo, que ao principio non era un círculo, era un enfrentamento entre outros, pero a base de refacer, facer, dímonos conta que o máis seguro de cara ao público era facer un círculo, por o tema de que ninguén se meta no medio, e leve un espadazo, porque as armas non son de plástico. Son de verdad. Son todas de verdad. Eu xa lle din a meu pai unha vez que nos rompeu unha espada e levou 3 puntos aquí nun ollo que non o perdeu pois por 1 centímetro. A ver, teño visto voar algún dedo, hai que ter cuidado, non é... E de onde sacades todas as armas e todas as vestimentas e todo? Pois cos anos hai xente en Catoira que se fai as espadas, hai xente que fai escudos, hai xente que fai os cascos, hai un mercado interno ali propio con que veñen os daneses e os de alá, os vikingos originais, eles ven o que hai montado aquí no polo e quedan anodalados do mercado que sacamos aquí, porque os cornos con cascos non existía. O sea, claro, esa é a cousa que non... Son típicos de Catoira, pero que os vikingos tiñen algún corno con cascos, pode ser, pero usábanos para facer rituais nórdicos, non para ir á batalla, porque ti vas á batalla con un casco con esa cornamenta, danche un golpe na cabeza, eso desequilibra, estás morto daquela. O que sí que podíamos usalo é para facer eles rituais, por exemplo, o druida ou cousas así que tiñan daquela, igual algún tiña un casco para ese ritual nada máis, pero que é ser para a batalla, non, nós usamos porque son os vikingos de Catoira os que levan os cornos. Sí, efectivamente. Nas redes vexo que tamén facedes moita divulgación pois da cultura vikinga en xeral, pois de encontrouse esta espada de 3000 anos, non sei que. Que destacarías ti desa cultura, da cultura vikinga? Que é o que máis te chama a ti a atención? Pois da cultura vikinga o que me chama a atención é que é un grupo de povos que se levan a matar, pero cando se xuntan non hai ninguén que os pare. Catoira máis ou menos pensando así, hai sempre problemas, pero cando se xunta todo o povo para facer algo en conxunto, consíguense cousas moi importantes, que é o que facían eles. Tiñan moitos problemas de clans, de luitar uns con outros, por rivalidades, pero cando dicían, vamos a facer isto unidos, non os paraba ninguén, a verdade que eran auténticos bárbaros. Sí, teñen a fama, non? Crees que esa fama que teñen é merecida? Esa fama de, pues eso, un pouco de bestias, de arrasar con todo? Naquela época, a ver, eu chego a estar naquela época en Catoira, vexo pola ría, igual a río arriba, non espero, que tiña que impoñer moito. Nós agora tomámoslo así dunha maneira divertida, sabes? Demos un touque de non olvidarnos da historia, pero dándolle un touque máis divertido. E que outras actividades facedes? Porque, bueno, a romería é a actividade, supoño que a máis grande, non? A principal, pero que outras actividades facedes tamén? Ao longo do ano, este ano fixemos a 29 edición da Andaina, que se fai o 17 de maio, que é un pequeno recorrido que facemos gratuito por distintas sendas que hai por Catoira, no que tamén ao rematar temos uns sorteos entre os asistentes. Temos feito tamén a ciclomarcha, pasa que por motivos de seguros, ao ser gratuita, nunca sabemos se van a vir 150, 250, non podemos pagar por X participantes cando poden vir de máis ou de menos. Por iso aí tuvimos que cambiarlo e facer a Andaina, porque na Andaina non me pide ningún tipo de seguro a asociación, facemos un paseo normal, tranquilo, e así se termina a Andaina. Despois temos sacado tamén a Xanela aberta, que era unha pequena revista que se sacaba mensual, que eu teño ido a repartir moito con Manol, un socio que xa faleceu fa uns anos, que eu era un neno, iba con el, e repartíase por os locais de Catoira, e falabas de cultura, de deportes, de sabías que, lembrando sabes, todo o tema cultural, que a ver se o recuperamos ahora un pouco, porque temos que deixala de sacar, porque o barco come moitos cartos, Xanela tamén había que pagala, e agora estamos como que o tema das redes sociales é algo máis económico, pero temos que encontrar quen escriba. Claro.
porque escribir non é tan fácil. No, a verdade Vos que non. menos tendelo que saber. Parece que sí, como todo, parece que Sí, sí. parece que poñer letras é fácil, pero non. Nos daquela había xente que xa se encargaba con dunha sección e sacaban... Solo eran de noticias do pueblo, non nada de fora, todo cousas que lle interesaba a xente que pasaban no pueblo, que saquemos a sacar 180 números. Así que a broma, que foron moitos anos. E a ver se empezamos a retomar outra vez. Tamén temos o día 20, o día Ateneo Vikingo Nesti, que ese día faise unha pequena comida, que os socios xa teñen pagada ca cuota que pagan o ano, e que pode vir tamén xente que non sea socia, pagando os 20 euros que costa a socio o ano, a cuota o ano. E durante o día ese, solíamos facer un pasarrías, que era co barco que tiñamos nós, xente maior que non pode ir no barco, pois a verdade, cando ven ali ese día, que veñen a proposta solo por a experiencia de poder subir no Drácar ou no Galeón e dar un paseo pola ría, pois a experiencia que, se ti non o foches, recomendo porque é algo único, porque non estás nunca nun barco dese tipo, e logo polas tardes tamén facemos competicións de xogos populares. Temos xogos tanto da lá de Dinamarca ou vikingos, como pode ser o xadrez vikingo, que eso é mellor velo, porque explicar un pouco complicado, é fácil de xogar. Temos tamén outros xogos que estamos a ver se estamos facido, como K2, temos a Estornela, a Chave, que son daqui. Este ano temos un xogo que é o tiracrollos, non sei se sabes do que estou falando. No, pero bueno, imagínome. Se che digo a traducción, me decía, pois que en galego é o tiracrollos, que ven sendo tirachinas. Sí, claro. Moitos anos nos socios, a ver se facemos un concurso de tiro con arco, sabes, que sempre nos están, a insistir, tiro con arco, pero é moi complicado porque tens que ter licencias, permisos, entonces, dándolle unha revolta, dímonos conta de que co tiracrollos, co tirachinas, non necesitamos nada deso. Entón, vamos a facer un pequeno campeonato de puntería, a ver se a xente tamén se empeza a animar, entre outros xogos que hai, cada ano vamos facendo 3 ou 4 anos, variando algúns, para tal, para ocupar o que é todo o día. E hai canteira, digamos, porque, bueno, na maioría das asociacións cas que falamos, falannos de que, bueno, que falta relevo, que non hai moita xente que se meta, pero, bueno, supoño que vos, como é unha, sobre todo a romería, non? Que move moita xente, supoño que non teredes problema, ou si? Vai por épocas. Hai épocas que igual estamos aguantando dunha xeneración e os que veñen para atrás con contagotas. E de repente chega un ano que te aparecen 10 ou 15 con ganas e de aí algúns quédanse. Porque o problema cos anos dos que implicados, porque todo o traballo que leva a asociación é voluntariado. Se o tempo que perdo, invirto, máis ben. Na asociación non recibo nada a cambio, é porque me gusta e porque alguén ten que facelo, porque senón non o fai ninguén. Ou pagas para que cho fagan, pero eso sale carísimo. É perda a esencia do que é Vikingos de Catoira. E, bueno, xa para terminar, que lle dirías a alguén que non coñeza ou, digamos, a cultura vikinga que hai en Catoira, ou a romaría vikinga de Catoira, que lle dirías para que se anime a coñecela, ou a vir, ou a participar, incluso, na romaría? Nada, pois, en Catoira portas abertas e que hai que vivilo e sentilo. A ver, todo Dios te pode dicir a súa festa que é a mellor. Pero a vosa é a mellor. A miña foi a nai de todas as festas que hai de feiras francas, todo isto, foi a nai de todas as festas. Pois digo, no 61, época na que estabas, un dos que organizou era o cura do povo, o sea, que imagínate o cura a marcha que tiña, non sei se hoxe en día sería igual, porque xa temos algún rechazo de algún evento da iglesia e dicindo, non queremos cos vikingos aparte, nos respetamos sempre, pois nada, se non queren, sin problema ningún. Moitas cousas, che digo, que na asociación temos feito, por exemplo, en salido en programas de televisión de como Mareas Vivas, anuncios de Estrella Galicia, temos feito. Hai un que salía meu pai co raposo na cabeza, que era mítico, dará por os 90. Temos feito tamén colaborado con algúns bandas de música, orquestas, facendo videoclips, que nos piden se podemos participar, que sin problema, non colaboramos. E non vos alquilou tamén o Drácar para unha película? Sí, pero os Drácars son do Concello. Son do Concello, Os 3 Drácars que hai son do Concello. O noso que era o Galeón, esa é a asociación. Aí desa dos Drácars encárgase... Daí non levates nada. Non, porque aparte xa moito traballo, que o mantenimento deses barcos, que vexo ben que os movan, para que recauden, para que o mantenimento sexa o menos custo para o Concello. Iso vexo normal, que é o que facemos nós tamén. O sea, hai que sacar cartos para que non nos custe dinheiro, porque se a asociación dá pérdidas, mal asunto, es que non podes facer nada.
Pois teredelo que alquilar para eventos tamén. Primeiro terminar o telo listo. Bueno, pois desechamos vos moita sorte que haxa alguén que se ofreza a reparalo que vai cobrar. Sí, os cartos están. Xa teñen os cartos, só falta a man de obra. Bueno, pois é que saia moi ben esta edición da Romaría e moitísimas gracias por vir hoxe, Abraham. Nada, vos. Moitísimas gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.